Pedro, Xeana, vos sodes de facer deportes na praia? Algún surf, windsurf? Bueno, de vez en cando, sobre todo, cando vou a praias así un pouco máis grandes, sí que me gusta moito patear moito pola area, non? É unha delicia pisar entre a area, entre o mar, entrar un poquinho máis, salir, é unha maravilla. Facer o grounding, que se di, non? Que vas descalzo e parece que... Sí, que faz un peeling, non? Que faz un peeling e estás en contacto coa terra e Sí, o demais. malo son as fanecas, pero se non... Ai, as fanecas non as queremos ver de preto. Que estean, que cohabitamos con elas, pero nós, por un lado, hai que poñer carriles. E ti, Xeana, pasas un deporte na praia? Observación de aves, que non sei se é considerado un deporte, pero debería serlo. Sí, pola concentración. É moitas horas, non? Do mellor que hai. E despois fago os windsurf. Xa levo un tempo sen sacala a táboa, pero é do máis bonito do mundo. Cando colles a forza, cando o vento de repente te está empurrando, para min é unha cousa multiorgásmica. Totalmente, totalmente. Que se pode decir perfectamente. Para falar de deportes na praia, non solamente deportes acuáticos, pero senón do exercicio que se pode facer na praia, temos a Virginia Torres, que está hoxe con Alejandra Tojo. A ver, que nos ides contar hoxe? Hoxe temos Móvete con Virginia en Ar de Piaches. Compañeiros, eu antes de nada teño que dicir que estou do máis que contenta porque eu non son de facer moito deporte, entón xa estaba desexando coñecer a Virginia en persona a ver se con ela me animo. Ben moi ben preparada para poñerte aí a facer o certo é flexións que e tiña que todo. vir con outro outfit. Pero bueno, apúntomo para a próxima e veño xa preparada. Antes de comezar, parece que antes estábamos falando das gaivotas e aquí Virginia estábame comentando unha cousiña. Sí, que miña nai tamén ten a de apadrinar a dúas gaivotas. Parece que se está poñendo de moda, Eu descubrino fai pouco, estaba na casa de miña nai, estaba comendo, e estaba tirada no sofá facendo as miñas cousas e escoito no cristal. Pa, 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 pa. E asustei-me, dixen, madre de Dios, que me van a reventar o cristal. E miña nai, bueno, é Carmen e máis, non sei que lle chamou. Cando miro pa fora... Claro, porque as gaivotas non miran así. Para mirarte, xiran a cara. E veixo así, a gaivota mirando para mí en plan, é hora de comer. E miro para a miña nai e dime, bueno, muller, sempre hubo animales, elas tamén lle hai que dar de comer. Todos os días lle dá de comer e veñen ali a ventana a chamar por ela. Que maravilla. Uns teñen galiñas, outros gaivotas. Verás ti cando poñan de moda as estrellas de Hollywood, que aí entón xa todo o mundo creerá unha gaivota, unha pardela, seguro. Temos que conseguir unha para David. Sí, levala para casa, co galo quirigo que ten miña nai. Porque sí, ti, David, comezabas na túa praia particular, nós recuperámola porque hoxe imos facer exercicio na praia, non sei, Virginia? Hoxe creo que vamos a identificar os dous sujetos que podemos ver na praia. Está o estado camarón, que lle chamo eu, que é aquela que se tumba na toalla, e como digo, media hora para arriba, media hora para baixo. Que non lle gusta facer... Vela. Que non lle gusta facer nadie. A verdade, non sei como aguantan todo o día tumbado ao sol. Aguántase ben, aguántase ben. Pero despois están aqueles que non ves, que se as palas, que se veña para un lado, que se veña para outro, que a camiñar, Entonces, o de hoxe ven un pouco encaminhado para esa xente. Aínda que traio tamén uns exercicios para os cangrexos estes que lle chamo eu, que poidan facer. Entonces, que temos na praia? Dous medios, a area e a auga. Dende o mundo deportivo no que eu me movo, a area aporta uns beneficios, bueno, primeiro, a inestabilidade. A nivel impacto, a area absorbe todo o impacto. Entonces, a nivel calórico, todo entrenamento que se faga na area aumenta o gasto calórico. Entonces, vamos a dar exercicios para facer na toalla e exercicios para esa xente que lle gusta camiñar. Porque é maravilloso. Pois veña, poñémonos. Vamos pola area? Empezamos por ela? Empezamos pola area. Primeiro vamos para esas mulleres e homes, que tamén hai homes, cangrexos, que se dedican a botar as 24 horas da praia, que están ali tumbados, que a min dame ganas de dicir, madre mía, movédevos. Bien, que podemos facer na area? Imaginadevos que está a toalla, bien? Que botan todo o día ali. Pois vamos alá. Pensad en algo. A area é inestable. Esta inestabilidade da area o que vai facer é que ti actives toda a musculatura do core e a musculatura de todo o cuadrado lumbar profundo. Ben? Entonces, xa que estamos tumbados, vamos a aproveitar a facer algo. Primeiro de todo, que faría eu? Glúteo. Pero como faría o glúteo? Xa que estamos na playa, o glúteo ten que estar ben, non? Poría un pé debaixo deste xeonllo e outra perna arriba e traballaría o glúteo de maneira individual tal que así. Uns hip thrust mentras estamos tomando sol que, ben veñen, inda que do lado che vexa que a perna para arriba, non pasa nada. Oi, Chiberta, te parece moi fácil, É moi fácil. Podémolo facer ca outra tamén, unhas 10 repeticións, isto para traballar. Hai un no público que ve un pouco difícil de facer. Teño unha perspectiva un pouco... Ve un pouco complicado. Non, está ben.
Calquera aleatorio podes este é moi podes sinxelo. preguntar aleatoriamente, Bueno, a ver, este non me parece tan Non é, complicado. non é. Eu creo que este é sinxelo. É máis complicado Sí, co sí. que este o carón que dirá que está a facer o do lado. Sí, pero non importa. E este que vamos a facer agora, máis os dous siguientes, son para o abdominal. Si tes pensado ir a bañarte, antes de ir a bañarte, este exercicio. Este é de colleita propia, inventeino eu, que é unha fusión de pilates cun exercicio de entrenamento. Entón, o que vamos a facer, puxen o nombre de serea, xa que estamos na area, serea. Pois veña. Entón, poste, xa que a area, metes o cu aquí na area, queda chanclado ao burato, non? Poste en equilibrio. E dende aquí cruzamos as pernas e vamos a facer completa extensión e ca forza do abdominal subir para arriba. E Virginia, este podería adaptarse para todas as persoas? Sí, este podémoslo facer perfectamente desde aquí. Porque a mí Subir se me unha parecía un perna pouco 90, complicado manténdome no aire. Podemos ter as pernas en 90 simplemente baixando unha e estendendo a outra. Isto sería traballo de abdominal. Entonces, fixadevos que din un de glúteo, un de abdomen e ainda lle podemos meter a outra. Cando que iramos dar a volta, para poñernos morenos abaixo, vamos a aproveitar para facer uns mountain climber, que serían cas Pero mans traduce que en inglés non todo queda moi bonito. Como sería? unhas rodillas alternas ao peito para traballar o abdominal. É que así entendemos Bueno, este é máis mellor. coñecido. Xa É que sabedes, dices- a nomenclatura Claro. é toda en inglés. Dices mountain climber, Fixadevos aquí, colocámonos en plancha e soltando o aire pola boca. E metendo o ombligo, vamos a traballar ese abdomen máis profundo, sobre todo o transverso abdominal. E con estes nas toalla é o momento de ir a bañarte, porque entre o glúteo elevado e o abdomen tonificado, pa auga. E xa colleche Virginia. moreno por riba e por baixo. Efectivamente. Xa está. E calor non che vai faltar, cuidado. No, E que pero- beneficios tería facelos aquí na area, no lugar de facelos na túa casa, no gimnasio? De feito, é moito mellor facelo na area porque esa inestabilidade o que vai a facer é que tes todo o rato en desequilibrio, con lo cual estás todo o rato activando máis Estás en tensión. Efectivamente, estás todo o rato activando máis a musculatura do core porque te vas. Bien, é moito máis gasto calórico na area que, por exemplo, nun gimnasio ou na túa casa. Pero está a xente que vedes pola orilla, tras, pola orilla, pasea. Hai praias lisas e hai praias que caen en inclinado. Totalmente. Atentos a isto. Os exercicios que eu vou mandar agora están indicados para praias que son tirando a rectas. E se non, poñedevos costa para arriba. É dicir, se ides a facer o entrenamento, costa para arriba. Nunca costa para baixo. Ben, a area, aparte de ser brandiña, é xenial para a xente que ten problemas de articulacións. Artrosis, osteoporosis. Por qué? Porque é un terreno duro e absorbe a amortiguación. Entón, eu de paso que lle dou uns largos, faría os seguintes ejercicios. Pensade que estou na area, vale? Vou quitar a toalla. Esta toalla da praia. Eu faría isto. Imagínate, camiño un pouco e de repente digo, vou aproveitar para traballar as nalgas. Uns jump squat, porque aquí, sentadillas en salto. Por que non animamos a todo o mundo a que o faga? Porque Si se este é queren vir, sinxeliño, María, veña, facelo vámonos ti, poñer de pé. Alejandra. Eu vou facer, vámonos poñer de pé, que este é sinxeliño. É o público, os de diante que se animen tamén, eh? Veña, poñémonos de pé. Estou Sí. todo fastidiado. Pin de pé, aí, quietos aí. De pé Separadevos todos, un así pouquiño da aprendemos. silla. Acabamos Vale. a sexta. Separamos los pés, imos a baixar a sentadilla e de aquí un pouquichiño saltamos. Rubén, Un pouquichiño non se saltamos. salta tanto. Un pouquichiño saltamos. Que tal estes? Ben, non. Vale, este sería o exercicio que eu faría na area. Pero, ademais, meteríalle un exercicio que se chaman pasillos da morte. Pasillos da morte. Mira, Pasillos da morte. Mira de area. Nesa area, co traballo que vai a ter para as túas pernas ese blandiblu da area, empezaría, enfocaría, faría traca-traca. Traca-traca pasillos. Moito baixar. Vamos, eso sería ideal. Traca-traca Ideal. pasillos. E o último que me encanta son os slides. Que os slides é un exercicio moi parecido a esquiar. Entonces, esa inestabilidade para traballar as pernas e a musculatura do abdominal, que sería tal que aquí. Empezar a saltar como un esquiador de lado a lado. Que tal vai Está este? claro que os tacóns non eran o Vexoche tendencia a muiñeira un pouquiño, É que eu bailei Pero non muñeira é- moitos anos. Bueno, tamén se pode chamar a muñeira, non? Un pouquinho Tamén, máis así. ou menos, máis ou menos. Eses serían os exercicios que eu mandaría para a area. Pero ollo que ven a auga. Claro, temos que refrescar un chisco tamén. Hai xente no público dicindo ai, que pena que xa foramos a praia este ano que non nos souberamos antes que se non puñámonos a facer isto. Ahora ven, Mira como sí, se sí. ríe. Ahora ven a pregunta do millón. Hai moita xente que dio de vou a camiñar pola auga porque camiñar pola auga ten moitísimos beneficios. Vale, ata onde nos metemos? Claro. Ata aquí, ata aquí,
Ata aquí, a donde vos metedes? O público onde se suele meter cando vai a ves, Depende do fría que estea, non? Depende... Das rodillas non suelen pasar. Hasta aquí. Non. Depende que zonas costa máis... É que depende da temperatura, non si? Os cataláns metense enteiros. Hasta arriba, di el, hasta arriba. Bueno, pois entón, que propiedades nos aporta a nivel deportivo a auga? Primeiro de todo, a densidade da auga é casi similar a entrenar con pesas, para que me entendades. A densidade da auga o que fai é, canto máis forte golpes e máis rápido, máis resistencia che está ofrecendo a ti. Poñoche un exemplo. Imaginade que estades na auga metidos hasta aquí e empezades a facer isto. Se lle dades lento, medianamente, pero como empecedes a golpear, costa moito, non? Pois imaginadevos que a flotabilidade que ten a auga aporta cero impacto ás túas articulacións. Entonces, entrenar na auga é super beneficioso. Xa non só polo que todo o mundo di de para a celulitis, para a circulación. Hai máis alá de eso. Entón, vamos a facer exercicios primeiro para esa xente que lle gusta camiñar pola auga. Dato número 1. Haise que meter hasta o embigo. Bien, por qué? Porque nós, se nos metemos hasta o umbigo cada vez que camiñamos, temos toda a palanca, toda a perna debaixo da auga. E en cada camiñada, en cada patada, temos que vencer esa densidade, esa resistencia. E aí estamos xerando ese desgaste calórico. Entonces, do xeonllo para baixo, o que é un traballo a nivel deportivo? Non. Entón, a próxima, se queredes facer deporte, ata o embigo. E atentos, exercicios que mando. O primeiro de todo, camiñar, pero levando a rodilla a 90 grados. O sea, eu camiñaría pola auga desta maneira, vale? Esta sería a maneira na que máis calorías podría quemar. O siguiente, camiñar, pero dando talonados. Fíjate, eu dou talón e vou camiñando para atrás. Este exercicio é xenial para toda a parte traseira da perna, para o femoral e para a inserción do glúteo. Pensade, estar na auga, metidos hasta aquí. Pero camiñando para atrás. Sí, vas para atrás facendo este xesto. Tocando para atrás, vamos. Claro, ti para poder facer este xesto, tes que vencer a resistencia que ofrece a densidade da auga. Entón, isto é para o femoral, é xenial. E despois, alguén coñece isto? Porque claro, a xente maior e desa piscina municipal, e isto debe de lo coñecer. Vale, isto sería como unha pequena colchonetiña, vale, que digamos que axuda a esa xente cando vai largas distancias pola piscina. Váleme isto ou váleme un flotador dos nenos. Apoiarse cas mans aquí, que isto flota, empezar a nadar e cas pernas, fonte que agarras aí. Isto recórdame cando empezaba a aprender a nadar, efectivamente, que nos poñían así, efectivamente, e a darlle, non? Pois ti, imagínate que estas son as súas pernas. Se ela empeza a patalear desta maneira, tens que ter un control equilibrio dun core, toda a musculatura profunda da lumbar, glúteo, femoral, cuádriceps, isto é un entrenamento na auga impresionante. E por encima era bo para as articulacións, dixeches? Non sufren nada. Non sufren nadiña. Nada. As articulacións na auga, cero patatero. E durante canto tempo debería durar este O entreno? que o frío che permita non congelar as pernas. Vamos, que iso xa imos nós medindo o tempo. Pernas digo que non son as pernas. Porque se ata o embigo... O que non son as pernas, hai que cuidalo, Pero como di o refrán, renovarse ou morrer, non? Bien, antigamente íbamos ás playas e mirábamos para a orilla, estaba cheo de colchonetas. Que si o cocodrilo, que si o cisne, que si non sei que. Agora mesmo, hai un boom da táboa, sí ou non, da táboa de paddle surf. Que pasa? Si tes un pouquiño de coñecemento, o que vemos en riba da táboa de paddle surf, o pai di, voulle comprar a táboa ao neno, de paso tamén a uso eu. Pero custa, que non é tan sixelo, parece que van aí lixeiros, pero non. Eso é, pois que estamos vendo xente que non sabe, tampouco mirou tampouco ni moita información do básico de como se utiliza a táboa. E quero vos decir que todo entrenamento que se faga en riba da táboa, aparte do que todo o mundo sabemos que hai que manter o equilibrio, non vos podedes imaginar o entrenamento a nivel muscular que isto pode supoñer. O sea, me parece que se queredes facer un deporte na auga, sin eso, pois un surf, un tal, unha cousa lixeira que todo o mundo está accesible, sería un entrenamento en riba da táboa de paddle surf. Xa simplemente aguantando o equilibrio xa estaríamos, non? Eso é. E agora vou te enseñar o básico é que é
como subir? Porque xa vin de todo tamén na praia. Bueno, se todo é poñer o pé enriba, poñendo xa o pé está, enriba non? dela. Vamos a ver como subiría. Vamos arriba. Imaginamos que xa está na auga. Xa estás na auga e hai un Pois pouquiño sí, de leaxe. Si xa está na auga, eu sento-me así de cu e poñeme para adiante. Non é como te sentas se a táboa está aquí arriba, que hai que ir un pouquiño. Pois impulso un pouquiño, así de todo, os brazos ainda os teño ben, Bien, o primeiro de todo, vamos a diferenciar un pouquiño o que é a táboa. Se vos fixades, Sí. esta non lle metín as quillas debaixo, porque senón estaría tocando chan, está plana, Claro. pero hai que diferenciar entre popa e proa. E sempre me dicía a miña nai un refrán que é a popa das mulleres. Entón, a popa é a parte traseira. E a de diante é a proa. Entonces, a maneira de utilizala e de subir... Bueno, esperade. Primeiro vamos ir por isto. Claro. Porque isto mete medo. Eu xa vin a xente, Rubén, sí ou non? Sí. Así que parece que está a plantar as patatas. E logo como se colle. Bien, estamos en terra e a maneira, para que me entendas, a túa altura do remo neste caso Vaya sería báculo. levantar a man completamente recta arriba. Oi, Bien, vou e no un momento pouco. que ti podes flexionar a túa muñeca, é aí, fíjate que tes aquí, vamos a poñer a túa altura. A ver, pona Aí. completamente recta É e aí, alta, esta Xa sería está prácticamente, a túa altura da táboa de pádel surf. Ben? Unha vez Caramba. aí, vamos a empezar a subir. Recomendación. Popa, para que me entendades, o cu, Pala. e culicua. E buscade, de feito, aquí tedes o agarre para cargala, vamos a buscar máis ou menos o centro da táboa. E vamos a poñer o remo aquí, que vai nos a servir para axuda. Vale. Sempre se comeza de rodillas. Un xeonllo e outro xeonllo. Entón, poñería un xeonllo para acá, Pero mirando para... Xa me estou Flicua. cansando Mirando de para... mirar, Xa non me quero imaginar eu xa que estou teño que suando, probar eu, é menos mal que non estou na praia. Bien. Aí vou. Antón, ahora, para manter o equilibrio, vas a poñer as mans encima do remo. Aí vamos. Agárrate, el, que despois vas te Alejandra poñer de pé, pensando, separa un como é que estaba eu poquinho. cubrindo unha malla por aí por Muiños. Que me mandaría a mi E meter ahora pensa que hai un pouquiño de oleaje, vale? Moito non hai hoxe. Bien, entón, o que non poderías facer é subir cos pés xuntos, porque iso vai che xerar un desequilibrio. Vale. Axudándote poñendo as mans nese remo facendo apoio hacia baixo, vas a subir primeiro un pé e logo outro pé o máis ancho Pois que veña, poidas. aí, prácticamente na esquina, non? Bien, e agora... Vestido non levaría. E agora, buscando equilibrio co teu core, poste de pé, levanta o remo. Toca. Mira que Ala, ben. Esto moi sería ben, unha básica. moi ben. Un aplauso moi grande.